Gracias por acompañarnos neste día, na que as miñas compañeiras representan a nosa obra de teatro Mulleres da Mina. Ai, non se hai nada. Esta representación é a nosa forma de honrar a toda a xente que traballou na mina de Varilongo, que tan importante foi pa comarca de Salles. A continuación, imos ver sete mulleres, sete vidas, cada unha co seu drama, contada en forma de comedia. Por Olivia, María, Clementina, Mari Carmen, María, Pura e Marisol, que hoxe son mulleres da mina. Déixovos con elas. Ai, que me. Que bonito. Que ben. Todo saíu de maravilla. Os rezos, as velas, o incenso. Non vos parece? Ai, é o rosario. Que rosario? Que letanías? Neste tío don Gumersindo, máis os outros curas, digo como a mí, non hai outra razón. Ai, que contentas han de estar as monxas cando eu vaia pro convento. Ai, non vos parece? Tes toda a razón. Dis unha gran verdade. Rezando o rosario, non hai quen che gane. Sí, pero tes que quitarlle un pouco os últimos restos. Porque hoxe hasta cansastes ao próbodo do fundo. Pero podo estar tranquilo. Se non entra no céu co teu rosario, o probo aínda prefiere ir pro inferno por non te volver a escoitar. Que día, Mari Carmen? Você sempre cos vosos contos. Marcho pa igrexa, que teño moito que facer. Ai, miña Virxen do Carme, me conceda o deseo de ir ao convento. Que feliz que sería eu. Ai. Marcho. Vai, vai, que se conceda todo ben che concede. Vai. Dios, che ves aí? Se non fora polos cartos a máis por herencia dos seus pais. Vaia cangallo de viaje nos deixou o noso irmán que pasas ti. E non fai máis que rompernos a cabeza. Con misa, rezo, convento, e non sei cantas historias máis. Pois miña irmán, que cando as nosas fillas estén ben casadas e non nos faga falta dela, para o convento levo eu, aunque sea restos. Irmanciña, de momento temos que aturala. E ir dicíndolle que non vendemos as leiras. O pior é se seu tío don Gumersindo se entera de que as leiras las temos todas arrendadas. Bueno, miña irmán, pois que Dios nos perdone todo, pero el sabe que o facemos por o ben das nosas fillas, para sacalas da mina, a máis da roube. Mira, e falando da mina, eu escoitei que dis que prenderon a Miguelón, que o colleron con 20 kilos de mineral. Ai, que desgracia, miña irmán. E ahora con el na prisión, que vai ser da súa muller a máis dos seus oito fillos? Van a morrer de fame. Eu xa hai tempo que escoitei que dis que os máis velliños os tuveron que mandar a servir á casa do Penedo. E éche unha pena, miña irmán. Moi grande. Pero a nós, eso non nos vai pasar. As nosas rapazas van salir de traballar da mina e casar con homes ricos para cuidar na nosa vellez. Despois, sí, se lle devolveremos os cartos á santurrona da nosa sobriña. Mira, miña irmá, eu téñoche moito frío, eh? Mira, saca da artesa a botella de caña. E imos botar un pouco para ir quentando este corpo por dentro. Vai, vai. Mira, cada vez che duran máis os enterros. E nesa iglesia fai un frío. falar do demo, que se pon a rezar o rosario para espantalo. Ai, que cousas dis. Toma. Esta caña traugo o rosario. É feita da casa. É moi boa, é de ervas, eh? E é moi cara. E non deberíamos, eh? Pero mira, é un capricho. Eu non sei como os homes teñen peito para beber. Sí que teñen. Sí que teñen peito. E algunhas mulleres tamén. Pero mira, escoitei hoxe que morrera Rodolfo, o vigilante de min. O pai das nosas fillas me. Eso, o damo coma. No, ti que lle ias dicir? Oh, igual que ti. Nós non. Engañounos ás dúas con palabras bonitas e promesas de casamento. E mira, vai a casar ca filla do xefe da mina porque dis que a deixou preñada. Como nós. Pero nós éramos pobres. E ademais, a cal iba a escoller? El sei que casou con ela para non ter que escoller entre nós as dúas. Cala a boca, Maripérgola non me fagas falar. Engañounos as tres. Nunca pensei que ese bo mozo, tan ben vestido, que se preocupaba de que as mulleres tuviéramos un bo puesto de traballo na mina. E sempre che viña con moitas risas e moitas promesas. Fora tan mullereiro e tan mentireiro. E iso, que solo me deixou unha filla e moitos traballos. Mira, son unha solteirona, Maripepa. Pero bueno, tamén lo eres ti. Mira que eres mal, eh? Eu non estaba engañada. Nunca lle fixen moito caso como prometía. Eu deixáballe porque deixábame levar os bos quiliños de minerar para a casa, que boa falta nos facía. Ademais, non deixaba que outros homes se chegaran a min. Ai, o peor foi caer preñada. Que me dis? E non atopei a quen botarlle a culpa. Ai. Rafael do Toxo só pillara a María da con ese. Que por certo, Ti teñes medo que se non... teño Non, quen é? Do San Cristán da Barroca. Ai, ai, Eso díxome súa irmá. ai. Pero bueno, outro conto non había. Agora xa foi. Eu a Rodocindo tampouco lle quería tanto. E Dios non teña descanso, porque na mina non traballaba moito ben. Pero na casa, nunca traballaba. E a muller aínda lle fixo sete fillas. E que as nosas dúas nove. E aínda as que contan que ten por aí. Ai, que ben estivo! Ahora, que lle fagan ás súas fillas, como el nos fixo a nós. Ai, pero as de matrimonio, eh? Eso sí, as nosas non. A esas que as empreñen e que as deixen quedar para vestir santos, como el nos deixou a nós. Eu, que sempre soñei con ser unha muller casada, ese mal parido deixoume tirar. Deixounos Serafina. Deixounos. Bueno, a unha máis que a outra. E ti non dixeches que non o querías, que non estabas enamorada. Muller. Non estaba. Pero eu pensei que iba a cumprir comigo. Cinco mulleres solteiras nunha casa. Sin un home que nos faga nada. Nin que gane unha peseta. E temos que vivir co pouco que ganan as nosas rapazas da mina. Ai, ese Rosario marcha para o convento. Vai ser de nós, miña irmá. Maripé, estate tranquila, muller. Non contes cousas tristes. Anímate. Mira, ás nosas fillas non lle vai pasar o mismo que nos pasou a nós. Xa chas temos moi ben avisadas. E Dios non pode castigarnos co mismo destino. Anda, bota outra copiña de caña. Mentres eu miro se o caldo está cocido pa cando as rapazas veñan da mina. Anda. Sí, vouche dar outra copiña, sí, pa que te emborraches. Vou na agardar. Non vai a ser que Rosario lle queira levar outra vez a seu tío. Bueno. A máis di que é pecado que beban as mulleres. Vai. Ai, miñas tías, temos que rezar o rosario. Pola alma do Rodocindo, un vigilante da mina, o vello. Terei noxo que morrera. É o pai da miña amiga esclavitude. Ai, que non quero, que non gloria á noite. Cando veñan miñas curmáns, imos as tres. Ai, prove home. Deixa unha muller con sete fillas. Ai, rezamos logo. Santo Rosario. Serafina, vamos, que temos os animales sen despachar. E nesta casa, se non é por min, non hai quen faga nada. Vamos. Nena, mira, reza ti por nós, eh? Que reza un rosario ben longo. Que por ti. É que Dios te teña na gloria. Amén, amén. Bueno, pois sí, eu só non rezo. Non me presta. Hasta se botou os pelos das pernas tes. Gloria, hoxe foi moi bo día. Mira. Eso aínda pasa. Sí, pero ahora Con isto, imos facer unhas pesetas. Están as portas abertas. Ai, que contenta se vai poñer mi madre. Que ti traes moito? Ves? Como a ti. A mí, Xaquín o vigilante, non me fai a vista gorda como a ti. Dende logo que tes boa sorte con el. Non é sorte. É que é moi boa. Sempre me di que son a máis traballadora de todas. Seguro. É que teño moi boa man para todo. Seguro. Pero bueno, Un pouco sí que fai vista gorda. Un pouco. Un pouquiño, divina. Mira, na mina entramos e salimos xuntas. E ti non traballas máis que a min, eh? Mais ben estás a facer o mínimo. Así que eu non sei que lle das, pero bueno, deixámolo aí. Picos de mel. Está chuliño por min. Díxome que cando tivera forma casaba comigo. Quéreme comprar unha casa e unhas vacas. Pa que eu as atenda? Mentres que el traballa na mina. Vaime ter como a unha reina. Pero ti estás tola. Ti non sabes que el é un home casado, que ten a muller en Ourense, e máis tres fillos pequenos. Non digas que non sabías, divina, cala. Cala a boca. Non o digas. Que me dis? Ai, miña Virgen do Carme bendito. Eu se el me dixo que era solteiro, orfo, é que non tiña familia. E ti estás seguro do que dis? É verdade que está casado. Antonio, na taberna, sempre lle pregunta pola muller e polos fillos. E trae as cartas cando vai a Ourense. Vai, muller, vai, vai. Ai, Floriña, o que me contas? Pois nada, muller, pasa delas está. Non é a morte de ninguén. Pero antes cántalle as 40. Non se pode ir polo mundo engañando a unha pobre rapaza como a ti. Aínda que bueno, unhas boas pesetiñas ganástelas cos teus bicos de mel. Non te rías, que a cousa é pa chorar. Non será pa tanto, vai. Estou preñada del. E agora, xa sei por que se puxo tan nervioso cando lle dixen que estaba preñada. É que tiña que vir falar con mi madre pa amañar o casamento. Ai, Dios mío. Cando mi madre a tetía se entera, ela as ganas que ten de vernos casadas cuns homes ricos. Ai, Dios mío, que fago? Ten paciencia, divina, ten paciencia, que todo ha de ter arreglo, muller, todo ha de ter arreglo. Paciencia, paciencia, non digas eso. As vellas vanse por como lobas, ti sábelo ben. Ai, que fago, Dios mío. Di máis ben que facemos. O problema que ti. Que fai a ronda de noite? Aquel tan bo mozo, conócelo. Conozo, sí. O do bo mozo é moito dicir. Ten unhas orellas grandes que lle salen do tricornio. O nariz Que nariz? E as perniñas tortas. Cala, divina, cala, que o teu Xaquín non é mellor mozo. Muller, é ben máis guapo que o guardia, pero bueno, bueno. Deixémolo que para gustos, colores. Pero, cóntame eso de que ti tamén tes o mismo problema. Ai, que tamén estou preñada. Do guardia. É que tampouco se vai casar comigo, porque non lle deixa a súa nai. Mira, divina, un home que anda con pistola de noite polo monte detrás dos foucellas e tenlle medo a súa nai. É moi lurquia, vai vir de Ourense, vir a Santa Comba, xa pedir o casamento. Vai, miña, vai, que é unha bruja, vai. Ai, teño 3 meses de preñada e tampouco sabía como dicirlle a mi madre a marxa que tiña. Pero bueno, agora vaime ser máis fácil porque xa non son eu sola co problema. Que facemos, Gloria? Ai, que desgracia. Contra as desgracias, e se é por bo, rezar o rosario. Santo Rosario. Primer misterio. Agora mismo non teño corpo para rezar, eh? É vou lavar. E logo que lle pasou, porque se pois. Agora non é o momento, miña irmá. Será a desgracia da que falo. Pois eu só non rezo. Non me presto. Estoy aquí. Mira cómo tengo los zapatos llenos de lama. Todo lleno de mierda. Voy por la cañería. Esto es horrible. Ya, no aguanto más. ¿Y por qué no te pones los zuecos? Así, no te estropeas tanto los zapatos. A ver, ¿tú sabes dónde guardan este velador? Es que necesito una copita, eh. ¿No estás cansada de ver tanto hombre en pelotas? Estas revisiones son mortales. Yo no sé cómo el médico podía soportar eso. Pero, claro, ahora el médico soy yo. Y por lo menos vinieran lavados. El olor, insoportable. Yo me quiero ir lo antes posible de aquí. Ah, y no me pongo esos zuecos horrorosos. Ya bastante denigrada estoy con esta vestimenta. ¿Quién me iba a decir a mí, una mujer de la ciudad, que iba a acabar en un pueblucho de mala muerte? Si la guerra acabara de otra forma, yo hoy estaría paseando por el puerto de La Coruña, del brazo de un hombre importante, un intelectual. Esos son los que me gustan. Pero aquí me tienes, con los zapatos llenos de mierda y mis pretendientes, unos vulgares lugareños. Ya, hermanita. ¿Y te piensas que yo soy feliz fingiendo ser médico, revisando y curando a esos mineros sin tener idea de nada? Tengo mucho miedo a que nos descubran. Y sabes lo que nos espera, ¿no? Lo mismo que a papá. No puedo dejar de pensar en cómo murió un hombre como él, comprometido con la República. Si nos cogen, sabes cómo acabaremos. En la cárcel o fusiladas. Así que, mira, el menor de tus problemas son los zapatos llenos de lama y los pretendientes esos aldeanos. A ver si encuentro el aguardiente por aquí. Así que, mira, toma una copita y deja de quejarte. Lo sé, pero me supera todo esto. Por lo menos tuviéramos una casa. poder estar tranquila. Siempre me están mirando y revisando mis cosas. Y esa beata, a todas horas rezando. Lo peor es lo mío. Si papá levantara la cabeza y nos viera rezar el rosario, se volvía a morir del susto. Dos ateas republicanas rezando el rosario todas las noches. Nuestro plan se viene abajo. Y Serafina, la Serafina y la Maripela andan todo el día hablándome de sus hijos. Creo que quieren casarme con una de ellas. Que si son muy guapas, que si son muy buenas, que si muy trabajadoras. Que me quieren casar como un pichón. Casarte tú. Por favor. La hija de un importante político republicano. Anda ya. ¿Ves cómo tenemos que buscar otro sitio para vivir? Porque si no, a lo mejor te convence. Pero, Andrés, ¿tú te estás escuchando? Ya te crees hasta tu propia mentira. Yo creo que no debes de beber tanta aguardiente. El alcohol es bueno para ahogar las penas. Échame otra copita. A ver si viene pronto Abelardo con los pasaportes falsos y nos vamos de este infierno. Mientras tanto, tenemos que fingir ser quien no somos. Se nos va la vida en ello. Fijamos pues. Pero ya le diré yo a nuestro buen amigo Abelardo que la casa tan recomendada para vivir solo tiene de bueno el aguardiente. Lo demás es una pocilga de cerdos. Eso de que estar viviendo en una casa de campo no levantaría sospecha. Ya me fastidia. Si son unas cotillas. Están todo el día con la oreja puesta. Si te descuidas un poco. Eso sí. De una cosa estoy segura, que no voy a rezar ni un rosario más. Oh, sí. Foi cedo, por certo. Que tal o día? Moito traballo. É que na mina haiche moitas fillas de Noso Señor. Miñas tías deixaron o caldo ao lume. Non va a estar feito. E logo, sempre mentres rezamos un rosario. O que me parece que lle gustaba a don Andrea co meu rezo. Rezamos logo. Santo Rosario. Primeiro misterio. Pero ahora mismito me vino una urgencia. Tengo que ir a hacer una necesidad. Preñadas as dúas dun mal paridos que non van casar con vós. Tanto aconsellarvos ir con vós ás festas. Non vos deixar vir os mozos á porta. E ides empreñar na mina. Nós non vos dixemos que na mina non se podía falar cos homes. Titía, elas precisamente non falaron. E ademais, é pecado estar preñadas sin estar casadas. Cando llo conto a tío don Gumersindo, cantos rosarios de penitencia vou vai muller? Pa que deixen de estar un pecado mortal. Déixate de pecado, Rosario, que a cousa é moi grave. Esto non pode quedar así, eh? Aquí non pode haber máis fillos de solteira, máis que os de Maripepa, máis os meus. Pero temos que buscar os pais para estes fillos. É que vai querer os fillos do outro. Como a Virxen do Carmen non faga un milagro, esas quedan compostas e sin pai pos seus fillos. Envidiosa, que és unha envidiosa. Por eso non tes quen te queira, envidiosa. Nena, a ti non terás que ir tocar pa misa? Pois atendo ao teu, eh? Senón non vas poder ir pa convento. Ala, vai, vai. E vós? Non tendes nada que dicir? Preñadas as dúas dun vigilante cobarde e dun guardia civil cobarde. As dúas vos tocaron vos pelmas, sí. Vos pelmas vos tocaron as dúas. Bueno, Maripepa, mira, vamos a buscar as besas pos porcos, muller. E mentres pensamos o que imos facer con esto, que isto non pode quedar así, hai que buscar uns pais pa estes fillos, vamos. Ai, hai que buscar, hai. Preparaos. Non nos tomaron tan mal. Non nos mallaron, que xa é moito dicir. Mira, sabes que se me ocurriu así de repente? Sí, mira. Que lle podíamos botar a culpa da túa preñez ao médico. Ningunha de nós sería casada. Amais eu aínda non perdín a esperanza de que Antonio se desmande de súa nai e se case comigo. Que che parece? No, ti estás tola. Como me vou casar co médico? Si ela máis eu nunca tivemos nada un co outro. Nin falta que fai. Ti vas ver como así. Eu entereime dunha cousiña do noso médico, que se se descubre pódelle salir moi cara. Mira, vamos onde mi madre máis onde te tía, e xa vos conto ás tres, ven. Bueno, vamos logo. Pero, ¿por qué tenemos que marchar tan apuradas si aún no tenemos los pasaportes? Explícate, porque si no yo no me muevo de aquí. Gloria me amenazó que si no aceptaba casarme con su prima, iba a decirle a su novio, el guardia civil, que somos republicanos huidos. Hay que irse. Pero, ¿a dónde? ¿Cómo pudo enterarse? Ya sé. El otro día, cuando fui a la oficina de Abelardo y hablamos de la huida hacia América, debió de oírnos Gloria. Estaba fuera cuando salí. Entonces, ¿no sabe que eres una mujer? No, solo sabe que somos republicanos fugados. Y ella me dijo que guardaría el secreto de por vida si me casaba. Y ahora van a venir todas para que yo acepte el casamiento. Y la Rosario ya se fue a buscar el cura. Pues vámonos ahora mismo. Abelardo me dijo que en el Monte Pindo hay unas foncellas que nos pueden esconder en caso de peligro. Allí va a hacer mucho frío. Yo me voy a llevar el mantón, Sí, venga. los zuecos y el agua ardiente. Vámonos. Venga, vamos. que non marche. Este doutor casa contigo, queira ou non queira. Xa está o cura en camiño para botar a bendición. Aí tes, mira, a moita finura da Coruña. Gústalle a caña dos pobres. Serafina, un respeto. La iba a guardar, que estaba fuera de la artesa. Ay, sí. Onde está vostede? Miña curván está preñada de vostede, así que ten que cumprir con ela. Vamos a esperar o cura a mala Guardia Civil, que xa está en camiño. Así que tranquiliño. El cura no. E el Guardia Civil menos. Maripepa, yo no puedo casarme con su hija. Si quiere, le mantengo el hijo. Pero casarme no puedo. En que quedamos? Desde logo que non se casa, o fillo non vai, o meu neto non vai ser fillo, neto de fillo de. Xa vén o guardia civil levando a teu tío Reducido. Que ven o cura, miña Perdóname, hermanita. Perdóname, pero yo no aguanto más. Mira, llevamos 3 meses en esta casa, aguantando a estas locas. Y yo no aguanto más. Prefiero que me fusilen. Maripepa, yo no puedo casarme con su hija. No voy a cargar con ella ni con su barriga. Porque yo soy una mujer. ¡Ole! Irmá, e agora? Que facemos agora, irmá? Criar fillos de solteira, miña irmá. Bueno, e agora que estamos todas xuntiñas, por que non rezamos o rosario? Santo Rosario. Que gran misterio. Reza ti só. Non hai, ó. Pois eu só non rezo. Non me presta. En primeiro lugar, gracias a todos por acompañarnos. En segundo lugar, imos vos cantar unhas cantaregas que nos surgiron así de última hora que masinamos entre todas. En homenaje a todos os mineiros. E mineiras, os que están aquí e os que tamén xa non están, pois estas cantareas, espero que non están máis ou menos, vai por todos eles. Bravo! Este grupo de mulleres que vimos aquí cantar, o que nos pasa na mina, aquí vos imos contar, aquí vos imos contar, ai la la la, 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 ai la la la. Nosos pais e nosas nais moitos traballos pasaron, e gracias ir a roubeta da famiña nos quitaron, da famiña nos quitaron, ai la la la, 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 ai la la la. No filón da Campaíña moito mineral sacamos, chegou a Guardia Civil, vaia tunda que levamos, vaia tunda que levamos, ai la la la, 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 ai la la la. A mina de Varilongo, mina negra para mí, entrei sin amores nela, namoradiña saín, namoradiña saín, ai la la la, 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 ai la la la. No monte de Varilongo berraba unha compañeira, marchade miñas amigas, metevos na carballeira, metevos na carballeira, ai la la la, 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 ai la la la. Imos dar a despedida imos dar, imos dar a despedida porque temos que marchar, porque temos que marchar, ai la la la, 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 ai la la la. Moitas gracias a todos por nos acompañar hoxe, que é un día moi importante para nós. Levamos tempo traballando aquí nesto, esperamos que vos gustara. Gracias.